O Pepe de Ribeira demanda que se avance no novo polígono industrial para que os empresarios poidan contar o antes posible con novo chan industrial no municipio. A oposición de Ribeira reclama ao goberno municipal máis implicación cun dos proxectos que define como clave para o futuro do municipio. Trátase do novo polígono industrial, iniciativa que, segundo recorda a voceira popular, María San Pedro, é moi demandada polos empresarios do municipio. Se traballou durante moitísimo tempo da man da Asociación de Empresarios para que o polígono industrial tivese un cronograma fixo para que o polígono industrial pois puidese ser unha realidade despois de tantísimos anos sin chan industrial en Ribeira. Dende logo, o anterior goberno, o goberno de Manolo Ruiz, deu pasos claros, deu pasos en firmes con un obxectivo de ter, pois, ao final do ano 2023 licitado o que era o proxecto construtivo. Ao final do ano 2023, o único que se licitou pois foi o proxecto de expropiación, está aí o proxecto de urbanización, que se aprobou tamén, pero dende logo que ese cronograma, ese compromiso que tiñamos coa Asociación de Empresarios está moi lonxe das realidades. San Pedro apunta que xa se iniciou o cuarto mes do 2024 e afirma que queda moito por facer, a pesar de que si están pagadas as parcelas expropiadas. Pero todavía están sin registrar, todavía non temos noticias do que vai a ser pois esa licitación do proxecto construtivo e o que estamos vendo é que o Goberno Municipal, unha vez máis, está perdendo tempo. Está perdendo tempo porque, nun caso como do polígono, o que hai que facer é acumular os trámites. Temos que sacar a licitación pois ese proxecto construtivo, dende logo que non se poderá adxudicar ata que as parcelas estén inscritas no rexistro da propiedade, pero entendemos que se non avanzamos, que se non damos pasos en firme, se non imos acumulando o que son pois todos esos trámites, o tempo que vai a tardar en ser unha realidade do polígono pois se pode duplicar. Creo que ese era o compromiso do Partido Popular coa Asociación de Empresarios e coa veciñanza de Ribeira para poder gozar de plan de un chan industrial pois dunha vez por todas. E sinala que dentro do PP seguirán reivindicando onde faga falta esa celeridade para que o proxecto do polígono industrial siga dando pasos en firme. Dende logo non siga perdendo tantísimos meses como perdeu pois este goberno que en 9 meses prácticamente non fixou absolutamente nada para recuperar pois esa marcha rápida que se levaba co tema do polígono. Nos podemos decir que solicitamos xa fai uns meses en pleno un cronograma de todas as actuacións que se van a levar a cabo e a día de hoxe pois non temos dende logo ninguna noticia nin sabemos nada pois dos novos trámites que se teñen que levar a cabo. A voceira dos populares ribeirenses sostén que se trata dun proxecto moi importante no que se implicou a Asociación de Empresarios co Goberno Municipal, xa que son moitas as firmas que precisan de chan industrial. Para implantar novas empresas tamén, dende logo sempre se mostraron, como digo, moi implicados con este proxecto, pero eu dende logo que entendo que moitas veces os empresarios pois teñan ganas de baixar os brazos e teñan ganas de ir a outros sitios. O entendo porque moitas veces non se lle dan resposta a todas esas preguntas, non se lle dá resposta a todos esos pasos que hai que facer para desenrolar, que sabemos que é moi complicado desenrolar un polígono industrial, sempre xorden pois algún problema, sempre hai informes sectoriais pois que poden vir con retraso, pero neso temos que estar actuando sempre os políticos. Para que, afirma, eses informes precisos estean enriba da mesa o antes posible.